Hazte la lista, sabemos lo que te preocupa, así que hoy te contestamos a la pregunta más popular de Google. ¿Qué pasaría si se extinguiesen las abejas? Biodiversidad. Lo primero que pasaría si desaparecieran las abejas es que se perderían entre 25.000 y 30.000 especies de abejas. Obvio, ¿no? Miel. Y si se extinguen las abejas, nos quedaríamos sin miel. Y sin miel nos quedaríamos sin todas las variantes de alimentos con miel. Y sin historias de osos a los que les gusta la miel, como Winnie the Pooh. ¿Y alguien querría vivir en un mundo sin Winnie the Pooh? Polinización. Pero el desencadenante de la verdadera tragedia sería el fin de la polinización. En Europa, el 84% de las 264 especies de cultivo y 4.000 variantes vegetales existen gracias a la polinización por insectos. De estos cultivos, hasta un 95% son polinizados por abejas. Así que sin abejas, adiós a la polinización. Inversión. Bueno, en realidad existiría una pequeña posibilidad, que la humanidad polinizara las plantas artificialmente. Lo que pasa es que polinizar artificialmente significaría un coste inasumible para la sociedad, además de convertir las frutas y verduras en artículos de lujo. ¿Te imaginas tener que decidir entre comprar un yate o un kilo de tomates? Diversidad alimentaria. Descartando la polinización artificial, que parece inviable, el fin de las abejas significaría el fin de gran parte de las frutas y verduras que consumimos diariamente. Adiós a las manzanas, pimientos, fresas, calabazas, kiwis. Plantas. Además de los alimentos que nosotros consumimos habitualmente, también se extinguirían muchas plantas esenciales para mantener el equilibrio ecológico. Nos referimos a esas plantas a las que no prestamos atención, pero si pasa un burro, se las come. Animales herbívoros. Los animales que comen plantas se extinguirían. ¿Y adivináis qué ocurriría si se extinguieran los animales herbívoros? Animales carnívoros. Exacto, que gran parte de los animales carnívoros se irían con ellos al cielo de los animales y se les comerían allí. Sin apenas plantas ni cultivos y sin animales que comer, la humanidad acabaría por extinguirse. De hecho, Einstein dijo una vez que si las abejas desaparecieran de la superficie del globo, al hombre solo le quedarían 4 años de vida. Sin abejas no hay polinización, ni hierba, ni animales, ni hombres. Por eso es muy importante saber distinguir entre avispas y abejas. Las abejas salvan al mundo cada día. Las avispas solo pican. Si ves una abeja, párate a darle las gracias. Si ves una avispa, ¡corre! Hola, que tal? Seguimos con unha nova entrevista aquí en Áurea Televisión. Agora vamos a falar do apaixonante mundo das abellas. Acaban de ver vostedes un vídeo que trata de dar a coñecer o que aporta a vida do planeta este insecto, denominado tamén ou chamado tamén como insecto social. Din as informacións que eu consultei que, igual que as formigas, dice que proveñen das avispas. De todas formas, desde fai anos saltou a alarma porque dicen que estamos a padecer probablemente a desaparición desta especie. E incluso Greenpeace fixo unha campaña titulada Vamos a salvar as abellas. E para falar deste impresionante mundo das abellas temos con nós a Xurxo Domínguez Otero. Benvido, Xurxo. Gracias por estar aquí. Vamos a falar dun tema apasionante. Eu comentaba a algúns coñecidos meus que íbamos a falar das abellas e dicía, tema interesante, por o que representa a estrutura do que a abella e de como funciona. Vale. Ben, en primeiro lugar, eu che falabas outro día cando concretamos esta entrevista, che falaba si verdadeiramente as abellas están en perigo de extinción. Depende un pouco dos ollos que o xudguen. Todos estamos un pouco en perigo de extinción. A inminencia é o que ditaminaría a resposta. Se falas cun ecoloxista, diráche que é inminente a súa desaparición. Se falas cun apicultor, diráche que siguen existindo as abellas gracias aos apicultores. A resposta é complicada. Sin embargo, eu vi algunhas noticias na televisión de que os apicultores se queixaban de que as colmenas estaban se reducindo en moitas zonas, si estaban tratando de desaparecer. Cuanto máis produtos químicos usemos, máis sulfatos, máis en perigo van estar. Falando de perto, non é o mesmo Bande que Xinzo. A agricultura en Xinzo causa moita máis presión sobre as abellas ca non a agricultura de Bande. A modo de exemplo, creo que resume un pouco o da desaparición das abellas. O sea que, máis a ver, eso está, digamos que concentrado por zonas. Hai distintas zonas que se poden ver máis afectadas. Os apicultores de certas zonas veránse un poquinho máis afectados que outras, probablemente, non? Exacto.
E cuanto máis se generalice o consumo indiscriminado de produtos químicos chamados modernos, máis risco terán as abellas. Eu estive lendo unha información e me dicía que a avispa procede de Asia, exactamente das zonas boscosas tropicales. E te preguntaba tamén, desde Asia está chegando hoxe o verdadeiro inimigo das avispas, que é a avispa asiática. Tú me dicías que, bueno, que a mellor esta información que non era verdadeiramente certa, de Asia, incluso falabas de África. Eu consideraría a día de hoxe o maior enemigo das abellas a barroa, non a velutina, Sí, eso tamén que é a vespa asiática. É un novo enemigo. A gravidade do asunto temos que evaluar un pouco máis co paso do tempo. A día de hoxe o verdadeiro enemigo da abella, como desde fai 30-35 anos, siga a ser a barroa. Que entra dentro da colmena, non? É que traballa... É un piollo das É unha abellas. especie... É un parásito dentro das propias abellas que se pon encima que... Picas, chúpalle hemolinfa, causándolle distinto tipo de infeccións. É o peor enemigo que temos a día de hoxe. A día de hoxe como está? Porque falouse moito, sin embargo, agora xa non se está falando tanto do que a avispa asiática e da influencia chegou, estaba máis ubicada na costa. A día de hoxe, as zonas de interior... O falarse máis e o falarse menos é un pouco cuestión de modas. Mientras foi novidade, estaba nos titulares. O problema segue aumentando e saiu dos titulares. Na zona de interior, que zonas de Ourense, que te, bueno, por traballar na zona de Ourense, sabes, falando cos teus compañeiros... Cuanto máis fondo, máis velutina, en principio. Ribadavia debe estar a 115 metros sobre o nivel do mar, Ourense estará a 130, 135. A Gudiña estará a 700 e pico metros. Aséntase antes nos 100 metros que nos 700. O sea que vai basicamente... Gusta o calor. Gusta o calor. Bueno, aquí nas zonas, por exemplo, na zona de Xinzo, por aí onde hai unhas baixas temperaturas non sobrevivirá moito, non? Aunque probablemente no verán, en estas épocas... Hasta día de hoxe, digamos que nas zonas máis frías de Ourense, a velutina chega en hordas. Crían na zona costeira a mellor temperatura e cando a presión, a densidade de velutinas aumenta alá, co bo tempo vai nas desplazando hacia o interior. Desarrollarán a capacidade de pasar o inverno no interior e o problema agravarase co paso do tempo, obviamente. Porque a verdade é moi difícil atallar o problema, non? Porque se vai xeando en pequenas comunidades que van crecendo e iso é casi imposible. Estos son os bichos que non entenden de fronteiras, de concellos, nin de provincias, toparon condicións adecuadas e cos medios que se están usando hoxe, trampeo e pouco máis, son os medios de loita para ter a conciencia tranquila. A eficacia dista moito de atallar o problema. Ben, ti me comentabas que levas basicamente 5 anos dedicado ao traballo coas abellas, a apicultura, pero xa tes descendencia dos teus antepasados, teu avó tamén se dedicaba xa á apicultura. Non era que se dedicase entre 7 e 17 colmeas constantemente, tiñamos ali ao pé da casa, eran outros tempos, non había distancias dos colmenares, tiñas a... Parteime de comer o bocadillo a 2 metros das colmeas. Eu che dicía, en que parte da apicultura entón te ubicas tú hoxe? Tú falábame que todavía non tiñas colmenas, pero que estabas facendo máis que nada que son enxambres, ou... Non, xa teño colmenas, pero en vez de enfocar a súa rentabilidade á produción de mel, dedícome a producir novos enxames, o sea, produzco abella. En realidade, hoxe pódese vivir da apicultura aquí en Galicia, tal como está estruturada? Sí. Ou é unha segunda actividade, todo o mundo ten a apicultura como unha segunda actividade profesional? Non, hai apicultores profesionais. Hai apicultores profesionais. Claro que con 10 colmenas non podes ser apicultor profesional. En torno ás 200, 250, pódese vivir perfectamente da apicultura. E que un apicultor que teña esa cantidade de colmenas, que tempo lle ten que dedicar ás mesmas? Un pouco segundo a maneira de traballar e os resultados que persiga, pero estamos falando de profesionalidade. Eu che preguntaba por teléfono se ti eras innovador, e te dixeches, eso depende de con quen me compares, caralho. Home, sempre a forma de comparar ou a medida coa cal comparamos sempre vai a determinar un pouquiño, pero ti a nivel de hoxe en que punto crees que estás? Bueno, pois os conocimentos sobre as abellas
nunca se ergotan de todo, pero digamos que podes ter os coñecementos e o punto no que estás é a maneira de usalos. Aquí nas nosas zonas, dedicarse, tendo colmeas, a producir abellas xa non é moi típico. Se a eso lle chamamos innovación, pois podría ser innovador. Obviamente non estou inventando nada. Uso conhecimentos xa existentes. É un enfoque diferente ao tradicional, digámoslo. E ese enfoque, esa forma de traballar tú a apicultura, hoxe non, pero a mellor a medio plazo, a largo plazo, sería suficiente para que un profesional que se dedicara da forma que tú te dedicas pudese vivir única e exclusivamente desta actividade? Home, eu espero que sí. Te esperas que sí? Claro. Porque o mercado das abellas redúcese simplemente neste caso ao que tú estás traballando non é o consumo, senón que é directamente o apicultor a novos apicultores, novos emprendimientos ou apicultores que por a maneira de traballar repoñen enxames constantemente. E na forma, que se diferencia a túa forma? Ou cando alguén se ponga a traballar na selección de enxames ou para preparar colmenas, a forma en que traballe vai a garantir a eficacia desa colmena ou esas técnicas que se utiliza? A forma na que traballa e a túa adaptabilidade ao mercado. Agora é un bon momento para vender enxames, porque a demanda é importante. Se baixasen os precios da mel por debaixo de 3,5 euros, nadie quería comprar enxames, e se non te moves desta idea, vaite comer a realidade. Que formación, se eu quixese hoxe empezar a traballar, a sumerxerme no mundo da apicultura e das abellas, cuáles serían os pasos que tú me recomendarías para empezar a avanzar e a empezar a camiñar neste eido? Ben, o primeiro paso que che recomendaría era buscar un curso que che evaluaran outros apicultores como o curso e empezar por aí. Nos tempos que corren, desdeñar a información que poidas tú colleitar de internet sería absurdo. É a guinda do pastel. Se tes un apicultor que che poña o traxe e te leve con il, escoito moito. Falamos da práctica, como sempre, non? Sí, do callo. Se sacas un callo na mão dereita da pinza, todo vai ben. Pois eu baixei o pequeno manual do apicultor, porque como son inexperto e quería falar con un experto... Das 3 cousas que che nombrei xa, tes a primeira. Xa teño a primeira. Canto tempo se necesitaría para, desde que a persona empeza a prepararse un pouco no mundo este, canto tempo necesitaría para empezar xa a tomar contacto directo coa abella, co mundo da abella, prácticamente, non? Esa fase de preparación, esa fase teórico para pasar á práctica xa. Non van así no tempo. Non van así no tempo. Se as mezclas as dúas, o teórico e o práctico, vai ser moito máis difícil estar intentando asimilar teoría sin o incentivo da práctica, sin que os teus ollos che mostren o que estás estudiando. Eu creo que a mellor maneira é compaxinalas. Decides interesarte na apicultura, non sei se é antes ter un libro ou visitar un colmenar. Tal vez non importa o orden. Son importantes as dúas cousas. Pois, de todas as abellas hai a típica, a de mel, que coñecemos todo, non? Que se chama avis... Tiña por aí o nombre. Melífera ou melífera ibérica. Exactamente, melífera ibérica. Pero hai outras moitas máis. Sí. Lógicamente, que son as que interveñen. Todas este tipo de abella, ademais da que fai mel, interveñen na polinización, non? Que falíamos no noso... Sí. Son fundamentais todas elas, non? Non só son as de mel. Digamos que dentro de mel poden existir 8 ou 9 especies que fan mel en sí. Podríamos nombrar a Apis dorsata asiática, a Ceranae, que tamén é asiática. De feito, é a orixen da barroa, o principal problema que temos hoxe. Do cabo, que é africana. Todas esas son melíferas. Despois hai outro tipo de abellas que xa non teñen o mesmo comportamento gregario de vivir en grupos e tal. Temos as chamadas abellas do barro, abellas carpinteiras, que a súa vida é máis individual. Non teñen concepto de comunidade. Non tan desarrollado, viven ou solitarias ou solo co seu macho, co zángano, pero xa non é o mesmo comportamento gregario que poden manter as abellas melíferas, as termitas e mesmo as formigas, que é o que se denomina comportamento eusocial. A estrutura social das formigas é igual que a das abellas? Básicamente sí.
teñen as súas peculiaridades. Eu son apicultor, non me preguntes o fondo das formigas, pero... Cantas abellas pode haber nunha colmena? Unha colmena que se considere que é rentable, hasta canto número de abellas poden ter? Depende en que época do ano mo preguntes. A resposta non é nin parecida en febreiro. O sea que en distintas épocas do ano as colmenas sofren variación de poboación. Tú suponte, que pode facer unha colmea en xaneiro ou en febreiro? Producir ou consumir? Obviamente, consume, non poden sair traballar. Achican o número de individuos para disminuir o consumo. Achícanos quer dicir que eles mesmos provocan a súa desaparición? Sí. Sí. Eliminan os machos violentamente, cesan a alimentación opulenta da reina para que disminuya a súa aposta e baixar os individuos a un mínimo que permita pasar o inverno cun mínimo consumo. Todo o contrario sucede na fase de primavera. Ven a prosperidade cerca e intentan aumentar o número de individuos da colmena a un máximo. Aí ven o traballo da reina, entonces, non? Aí ven o traballo da reina. A pregunta que me fixeches suele buscar a resposta con maior número, que suele ser en torno a maio, junio, aquí onde nós. E pode haber 60, 70.000 abellas nunha colmea. Unha poboación, para organizar estructuralmente unha poboación así e traballar tamén como traballan, xa ten que haber un réximen moi estrito. Necesitan o seu réximen. Eu dicía, se un país traballara como a mesma filosofía que traballan as abellas, os záncanos serían os corruptos? Non. Non? Non. Nunha sociedade, se tivésemos que transportar a sociedade das abellas á sociedade na que nos estamos a vivir, os zánganos non serían os corruptos aquí, eliminarían. Teñen a súa función na colmea. A ollo humano que persigue o mel non fan nada. O ollo das abellas fan o seu traballo. Desde a perspectiva humana son zánganos, desde a perspectiva das abellas son machos. Pero teñen unha función básica inicial, despois se perden a súa función, o zángano sigue todavía unha vez que fecundou a reina e xa... O zángano que fecunda a reina non lle conta a nadie, morre no acto. Ya sea a súa principal función. Secundariamente realizan outro tipo de funcións que non é tal vez voluntario, pero un zángano, se está vivo na colmena, está dando calor. Non deixa de ser unha pequena función. Incluso chegan a participar no proceso de trofolasia, que é o pasarse o mel unha abella a outra a través desde o buche por a lengua á compañeira, o cual vai pasando o néctar a mel pouco a pouco. Entonces, a ollos das abellas, os zánganos teñen a súa función. Nunha época do ano, porque noutra época non nos toleran. Nesa época desarrollanos elas, adrede porque lles fan falta. Eliminan tamén o zángano? Sí. Bueno, aquí non se podían eliminar os corruptos. Pero podíamos los separar ou leválos ao... Cando veño o inverno, había que deixar todo limpo de corruptos. Bueno, falamos moitas veces da figura da reina. Está moi mitificada a figura da reina. Descríbenos un pouco a súa función, como nace unha reina, como se desenvolve unha reina e que vida ten dentro dunha colmena unha reina, porque sigue sendo unha sociedade. Que vida ten esa reina dentro da colmena? Curiosidades sobre a vida da reina. A primeira é chocante. Cando a reina anterior pon o huevo, non se sabe se ese huevo vai ser un obrero ou unha reina. É o mismo ovo. O que fai que sea unha reina ou unha obrera vai ser a alimentación entre o día 3 e o día 9. Digamos, co rei e o súdito son o mesmo en esencia. Eso trasladado ao mundo dos mamíferos, sobre todo á sociedade humana, resulta bastante chocante. Porque durante uns minutos nadie sabe se vai ser unha reina ou unha obrera. Só a alimentación a base de mel e polen ou basada máis en jalea fai esas diferencias. Pero nunha colmena poden nacer varias reinas. De feito, suelen nacer varias reinas. E cal é a que queda como reina? Cal é a que se corona como reina? Que cualidades ten que ter sobre as demais? Bueno, é un tema en primeiro de tempos. Teñen moitas máis chances de quedar como reina supervivinte
porque só pode quedar unha, as 4 ou 5 que nacen máis pronto, porque o nacimiento non é simultáneo normalmente. Dentro desas 4 e 5 hai unha especie de batalla con súditos incluídos que dictamina cual é a que vai quedar. Obviamente, se as reinas teñen taras serias, problemas de alas, de patas, están debilitadas para esa batalla, non suelen ser as que triunfen. Digamos que é un pouco a lei da naturaleza de axudar un pouco máis forte. As que ao final só pode quedar unha. Só pode quedar unha. Hai excepcións a esta regla. Pode haber alguna reina... Solo vai quedar unha igual na colmea, pero poida que nazcan varias reinas e non vai a morrer todas excepto unha. É o que se chama enxame jabardo. Marchou a reina antigua que había e nacen varias reinas novas. A veces unha desas reinas, en vez de entrar na loita e só quedar unha, abandona con outra pequena parte da población que ainda queda a colmea. Eso é o que se chama un enxame jabardo. E esa, pese a ser unha reina nova, consigue fundar un enxame fora da colmea. Eses enxames solen ser minoritarios, solen ser pequenos, non? É unha poboación sola. E aí porque a mitad da población original marchou ca reina bella, xa primeiramente, non enxame propiamente dito. O jabardo leva, como moito, a mitad, o sea, un cuarto da población que pudera haber. Ese enxambre que se xenera fora da colmena ten duración de vida, é curta a súa vida, ou cando chega o inverno desaparece? Se dixemos que no fondo, en certa maneira, o enxame é a reina, a vida dun enxame sería, cando menos, a vida da súa reina. Incluso o enxame pode perdurar a reina con cambio de reina. E digo, en certa maneira, segue sendo o enxame original. A vida dunha reina pode rondar 5 anos. 4, 3, 5, nesa franxa se moven. É un dato curioso, todo gracias á alimentación. A vida dunha abella de verán, das que traballa máis duro, pode ser dunhos 40, 45 días. E a da reina dunhos 5 anos. E por qué? Por a forma de vida que levan? Básicamente porque a alimentación durante 6 días a fixo reina. Genéticamente ben disposta a durar 4 ou 5 anos. Unha abella de verán ven durando uns 45 días, porque o traballo agotar moito, e unha abella de inverno uns 5 meses, 6 meses. Pasan parte do inverno máis que nada comendo, non? Dedícanse a traballos de interior. Dentro das abellas obreiras hai distintas actividades ou distintas, non escalas, pero unhas dedicanse a unha cousa. Especialidades. Cada unha, as máis xóvenes ten unha labor dentro da colmena ou da poboación, e cuántas especialidades pode haber dentro da típica abella obreira? E se co paso de que van crecendo van cambiando tamén a súa función dentro da poboación? Certo. Van adecuando un pouco a súa función á idade que teñen. Quantas especialidades pode haber? Depende do conocimiento do humano que responde a pregunta. Cuanto máis sepamos das abellas, máis especialidades identificaremos. Así como máis básicas, pois están as nodrizas que se encargan da cría, teríamos abellas cereras, tamén en edad algo xoven para producir cera, teríamos abellas aguadoras, ventiladoras, guardianas. Por último, así o estado máis conocido das abellas, porque son as que vemos fora da colmea, están as pecoreadoras, que poden ser de propóleos, polen, néctar, incluso se especializan un pouco na cousa de que recollen por temporadas. Unha abella pode estar especializada durante un mes ou 10 días na flor de cereixo e dirixirse exclusivamente á flor de cereixo. Si desaparecen as flores de cereixo, ten a plasticidade suficiente para reconvertirse noutra flor. A miña pregunta é, en unha poboación de 60 ou 70.000 individuos, en un espazo tan reducido, con diferentes funcións, como é posible que se poda organizar tamén esta sociedade, esta comunidade? Cales son as pautas que marcan o réximen de funcionamento da unha comunidade de abellas nunha colmena?
Obviamente, as pautas que rixen todo isto non entran dentro da lógica humana. É unha mezcla de genética e feromonas. Mantén a cohesión de todo este grupo e un pouco orden a feromona real. Si desaparece, pois altera a súa orden e dá lugar a outros estados que, en certa maneira, representan un pouco caos. O zanganerismo dentro da colmea, e toda esta serie de alteración natural da colmea. Ao faltar a reina, falta esa feromona, e a xente, as abellas, neste caso, están un pouco desubicadas. Sempre nos chamou moito a forma en que se comunican as abellas. Cando falábamos de que as abellas saen, dicen que como norma non saen máis dun kilómetro, pero a veces saen hasta 3 kilómetros. É certa esa información que teño? Sí, certa esa información. Ben, unha vez que atopan o lugar onde van a traballar, como se comunican? Porque iso sempre foi un dato curioso, que todos... Teñen a súa propia linguaxe. A abella que topa unha fonte importante de néctar ou de polen comunícalle ás compañeiras a través dunha danza a situación e a distancia a que se encontra esa fonte de alimento. O sea, que é un GPS. É como un GPS. Pódese dicir que é como un GPS. Por a orientación con respecto ao Sol, describen círculos cunha diagonal. Esa diagonal representa a inclinación en grados con respecto ao Sol. A velocidade na que describen os círculos e os movimentos rítmicos que fan durante o círculo indica a distancia. É un lenguaxe que, basicamente, un grupo de investigadores estudiou e está, digamos que, traducido. Está ben codificado, non? E que se pode incluso traducir e ler. Pódese traducir e incluso ler. Pódenos dicir algunha característica curiosa desa linguaxe? Xa che digo, a característica... O baile que fan eles. É como unha especie de baile que tú observas no panal e ves abellas facendo círculos rítmicamente, movendo o corpo e trazando diagonais. Non son experto a fondo nesa linguaxe, pero simplemente percibes, cando hai alimento fora da colmea, sacas un cuadro e ves 10, 12 abellas comunicando, bailando ali. É curioso. Si hai pouco alimento non ves unha. Percibes perfectamente que lle están contando ás compañeiras onde está a fonte de alimento. As abellas chegan en un momento determinado a familiarizarse co apicultor, co que traballa, ou en realidade nunca vai haber van se sentir agredidas cando manexa unha colmea? 45 días de vida non creo que den pa tanto. O sea que nunca ninguna chega a haber esa comunicación que pode haber con outros mundos dos seres vivos, non? Desa comunicación. Non hai unha ciencia, unha resposta unánime ao respecto. Eu creo que non conoce. Non chegan a coñecer. Non creo que cheguen. Obviamente, o estado de ánimo non é o mesmo se vas nervioso, dando golpes, eso percíbeno. Percíbeno. Como non é o mesmo según o estado da colmea. Cuanto máis a gusto está a colmea, normalmente menos agresiva é. Cuanto maior problema ten, máis irritable. Obviamente tamén hai carácteres. Fora do carácter, a mesma colmea, se anda atosigando unhas avispas velutinas, un lagarto, un sapo, esa colmea vai estar un pouco a defensiva. Pero nunca se vai sentir agredida por o apicultor que a manexa, non? Sí. Podes sentir agredida tamén en algún momento determinado? Cuando as abellas te atacan non é porque sea o seu colega. Están protexendo o seu. Están protexendo o seu. O sea que nunca vai haber esa empatía entre apicultor e colmena. Hai razas de abellas, máis que razas originarias, é como un pouco nos cas, non? Que a base de má humana, de cruces, están, por exemplo, as abellas bufás, que son conocidas por a súa mansedumbre, teñen o aguillón, poden te picar, pero non defenden nada a súa casa, pero iso é a base de selección humana. Que non é unha selección natural, non? As abellas, unhas son máis agresivas por especies, das propias delas. Pero todas teñen o instinto de protexer a súa casa. O seu territorio, sí. Bueno, finalmente, a abella sale, colle néctar, ven a colmena. Como se fai a mel? Como en realidad a abella fan a mel? Ese produto tan... A mel, digamos que o resultado de quitarlle a humedad ao néctar.
Entonces as abellas traen o néctar cun contido moi alto, son azúcares máis auga, e a base de pasarse, de masticalo, de pasarse unhas ás outras, máis a pérdida de humedad controlada que lle fan as abellas hasta que chega a un torno a un 17%, lle o perculan, que poderíamos dicir que é mel maduro. Basicamente é o proceso que fan as abellas para transformar o néctar en mel. Quitarlle a humedad. Bueno, na trofolaxe que che comentei antes, que cando se pasan do buche dunha a outra, vanlle aplicando as súas enzimas. As enzimas máis a pérdida de humedad é o que produce o mel. Pois, xa aprendemos un poquinho máis de abellas. Xe digo que tiña moitos amigos que lle dicía que íbamos a tratar hoxe o tema das abellas e que dicía que era un tema moi interesante. Alguna cousa importante que non xa haya preguntado que tú consideres oportuno transmitirlle aos telespectadores para que conozcan perfectamente o que é o mundo da abella, esa sociedade tan ben estruturada? Repito, da que deberíamos copiar a veces nós, que funciona tan ben. Alguna cousa, Xurxo, queda no tinteiro? Bueno, como cousa no tinteiro apuntaríache que nun rural complicado como que temos aquí en Ourense, donde as opcións non son moitas, que a xente se pensa, é unha opción a baraxar, é unha posibilidade para gañar a vida desde o rural. Hasta ahora casi a maioría, aunque ti me falabas que hai xente que vive directamente desta profesión, a maioría da xente tena como unha segunda opción. Primeiro, a veces empeza por xobby e depois cando lle empezan... Sí, hai un pouco a cultura de autoconsumo con respecto ás abellas. Sempre foi moi típico que cada familia tuvera as súas 3 ou 4 ali á beira da casa, e dar o salto de aí a profesionalidade de facerse con 300, 400, 500 colmeas como cabaña, está o facendo xente, pero creo que hai sitio no mercado para que se sume máis xente. Para que se sume máis xente. Además é un produto que está cada vez máis demandado por ser tan natural e por ter tantas, digamos, por ser tan milagrosos. Temos unha vantaxe. O mel galego é especial. E o mel, o curioso do mel é que dependendo da zona ten un sabor distinto, porque dependendo da flora e onde traballan... Según a flora, según o mel. Eu tiña un amigo, o compañeiro, que era da zona da Estrada e por a zona da costa, e me regalaba unha mel con eucalipto. Unha mel que sabía, de logo... É unha mel suave, moito máis clariña. A mel que hai por aquí por aí, se da túa zona concretamente, que tipo de mel? Nós temos mel basicamente de multiflor, cuya base é un pouco a silva, o castaño. Esas son as dúas principales aportacións, pero pois carqueixa... Que é a mel máis finalizada que temos aquí, non? Cardeña, uz. A nosa mel é oscura, moi pesada, e cun sabor marcadamente máis ácido, que é moi valorado fora de aquí. Sin embargo, esa mel hai a xente que non lle senta moi ben por a súa acidez. É como a todo. Sí. Hai viños moi bons que non lle sentan ben a todo o mundo. Algunos porque non lle sentan ben e outros porque se suben demasiado. Exacto. Bueno, por Xurxo, para nós foi un prazer. Conocemos un poquinho máis o mundo fantástico, o mundo das abellas, que sempre é interesante, por lo menos, copiar xa a forma de traballar, a forma de producir e incluso o réxime de funcionamento desa sociedade que tan enigmática, pero que é tan admirable, non? Moi ben. Pois moitas grazas por estar aquí. Encantado, Mario, de estar aquí contándoos isto. Moitas grazas, Xurxo. Un segundo de publicidade e volvemos con outra entrevista. Hasta ahora.